Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. O mes de xaneiro e o de febreiro tamén son meses moi importantes nas nosas hortas porque hai moitos traballos que facer, cousas que sementar e cousas que plantar. Vou vos explicar en este vídeo que traballos hai que facer na horta no mes de xaneiro. Así que collemos os apeiros e imos. O mes de xaneiro, xaneiro e febreiro, son meses que, como preceden á primavera, e na primavera é cando podemos plantar xa de todo, pois son os 2 meses que hai que preocuparse de preparar a terra e a zona onde vayamos a plantar. Pero antes de nada hai que repoñer forzas. Vitamina C. Este é un naranxeiro noviño, pero dá unhas naranxas que é unha pasada. É o mes máis millor para plantar os allos. Facéndolle caso aos ditos populares, hai un refrán que di: cada día que pasa de xaneiro, un allo perde o alleiro. Así que en xaneiro hai nos que ter xa plantados. Nunca os planto cando a luna está de forza, porque poden enraizar demasiado rápido, tirar para arriba e faceren o grelo antes de facer a cabeza de allos demasiado rápido, entón quedaríanos os allos pequenos. Eu hai cousas pas que miro a luna e outras, pois, dá igual. Teño plantados os allos elefante que os plantín na luna menguante do mes de diciembre. E agora, en xaneiro, vou plantar os allos normales, os rojos. As calabazas é algo que se pode plantar en marzo, por exemplo. Pero neste tempo, se as tendes a intemperie como as teño eu, pode ser posible que empecen a picarse un pouquiño. Estamos no tempo ideal en xaneiro para abrilas, facer a crema de calabaza e guardarlle as sementes, para que estean sequiñas para despois poder plantar. Este é a miña planta de alquecanjes. En xaneiro é un bo mes para podala e entutorala. Eu sempre a teño entutorada porque senón é unha planta que nace como rastrera, manchan os frutos, é máis difícil de collerlos e así. Unha fonte de vitaminas na miña horta inagotable, porque esta planta dúrame todo o ano, con fruto e con forza. Como vedes, os repolos e a verdura non faltan na miña horta, porque me gusta moito, máis porque é o que mellor se dá agora no inverno. Pero tampouco falta un pequeno sementeiro onde eu vou plantando distintas clases de verdura, repolo, tamén coliflor ou lombarda ou así, para trasplantar. Así que en xaneiro tamén se poden sementar repolos. A lechuga é unha cousa que se pode plantar ou sementar durante todo o ano. Hai que ter en conta dúas cousas. Hai clases de lechugas que non soportan tan ben o inverno. Entón, hai que comprar unha marca, ou sea, unha clase de lechuga que che vala para todo o ano ou que sexa máis do inverno. E a segunda cousa que hai que ter en conta é que no inverno os bichos teñen menos cousas que comer. E entón é posible que as lechugas lle resulten moi atractivas e hai que estar sempre encima, debaixo, vigilando que non haxa bichos indeseables que che acaben con elas. Tamén estamos no mes perfecto para levantar as fresas. As fresas para que dean e se poñan fuertes e bonitas. Cada ano, no mes de xaneiro está ben, hai nas que levantar e preparalas e volvelas a enterrar para ter sempre unhas fresas riquísimas e excelentes.
Podar os frutales é outro traballo que tamén se pode facer en este mes de xaneiro. A mí gustame deixar os baixiños para chegarlle ben á fruta. Xa vos teño falado moito da importancia que ten rodear o que é a horta da nosa comida, rodeala de plantas olorosas, de plantas de colores, porque vai a atraer todos eses polinizadores, van nos a favorecer moitísimo a produción da nosa horta. O mes de xaneiro é un mes excelente para empezar a sementar, a plantar e a reproducir por esquejes este tipo de plantas, que nunca son moitas, nunca son suficientes. Eu debo de ter, non sei, 5.000, pero son poucas, sempre, son poucas. Aquí neste bancal teño os favóns. Este afectoulle bastante, non sei, o frío, o vento, a chuvia, pero o resto están bastante sans. Ainda que este ano chove moitísimo, está recuperando e van genial. Non sei se vos lo dixen algunha vez, pero teño un chisme especial de aquel de non sei que, polas suculentas. O mes de xaneiro é un mes perfecto por si as queremos levantar para limpar, quitarlle os fillos e preparalas para que estean no verán. Bonitísimas. Eu teño os camiños justa metelos sin ervas, justa metelo limpos. Iso consigo acidificando moito a terra, que nasan as menos ervas posibles. E aquí temos a suerte de ter os piñeiros. Conteñen moito ácido, acidifican moito a terra. Para certas plantas vaille ben, pero para outras vaille mal. Agora no inverno, cando o vento sacude moitos piñeiros, é unha boa época para ir ao batume e botalo tamén polos camiños para telos limpos, para que non nasan ervas. Non sei se conocedes esta planta. Chámase allo silvestre e pódense comer as súas flores en unha tortilla ou en unha ensalada ou así. Saben a allo, pero un pouquiño como máis suave. Hai que ter cuidado porque ten unha parienta cercana que se parece, pero que non o é. Non andedes ahora a comer ervas sin saber cales son ou cales non. Eu teño esta trouxena para a horta porque nace de forma silvestre agora, desde agora hasta toda a primavera, polas cunetas, pero como a mí me gusta moito, é moi bonita, e ademais arrexende ben, está rica, teño a plantada aquí na miña horta. Tamén é un mes perfecto para coller por aí troncos vellos e que estean así como medios podridos e facer este tipo de cousiñas que a mí me gusta tanto, tanto. Estas dúas plantas que vedes aquí son berenjenas. E as berenjenas, os pimentos, bueno, outras tamén, pero as berenjenas e os pimentos pertenecen á familia das solanáceas e se non lle fai un mal inverno ou non lle neva ou non lle fai demasiado frío, son plantas que poden durar dun ano para outro. Entón, as berenjenas, esta está genial. Agora no mes de xaneiro tamén hai que podar, máis ou menos podala pois con sentido común, deixarlle a parte de dentro libre para que floresa para os lados e cortarlle algunhas puntas que estean queimadas do inverno ou, se por certo este é unha berenjena blanca, seguirei tendo berenjenas da mesma planta do ano pasado.
O mismo lle pasou a estas plantas de pementos, que aguantaron perfectamente todo o inverno e agora hainas que podar para darlle un pouquiño de forma, quitarlle a parte do medio e para que collan forza. Este ano tamén vou comer pementos das mesmas plantas do ano pasado. As sanorias é unha planta que tamén podemos plantar todo o ano, así que este mes non vai a ser menos. A sanoria é unha cousa que tamén sempre miro que a luna non vai de forza. O sea, que a luna medrando para ser luna chea, non as plantedes porque collen moita forza e poden grelar antes de botar raíz e non as imos a comer. Aínda que tamén lle pasa o mismo que a lechuga, hai clases e clases de sanorias. Non todas valen para todo o ano, pero iso pono especificamente xa nos paquetiños cando vayades a comprar. Outra cousa importante que hai que facer neste mes de xaneiro ou no mes de febreiro, se aínda na túa zona esperas que caia neve ou moitas xeadas, pois é o tema do abonado. Se vas a abonar a terra, porque tes pensado plantar en marzo ou abril, e o esterco que tes non está madurado, non está descomposto, desfeito, non é compost, que é esterco, haina que botar agora, é o momento adecuado, porque o esterco tense que descompoñer, tense que desfacer, teñen que traballar os bichiños descomponedores e teñen que transformar en componentes que as plantas vayan a poder asumir, porque plantar en riba do esterco vivo non é bo, non é recomendable, nin é eficiente tampouco, mellor que estea madurado. Así que neste mes hai que empezar a preparar a terra que vayades a usar agora en marzo ou abril. Eu iso precisamente algo que non fago porque non teño estércol, non teño animales, non teño onde conseguir merda de vaca, nin de cabalo, nin de galiña, porque non teño. Entón, a miña maneira de abonar é a través de compost, de humus de lombrís, sempre aproveitando as tonas de plátano, as cascas de ovos, a borra de café, a borralla da madeira de queimar todo o inverno nos fogóns. Esa é a miña maneira de abonar. Se a túa é con estércol, agora é o momento. Teño vos contado que eu gardo as miñas sementes en servilletas e agora planto servilleta e todo. Xaneiro é un bo mes para sementar. Que pasa con estas sementes? Que o tomate, o pemento, a berenjena, eso, tardan bastante, desde que pos a semente na terra hasta que están para trasplantar, poden tardar 2 meses e medio ou 3. Entón, dependendo da túa zona onde vayas a plantar as plantas, ou sea, se plantas en marzo, en abril, en maio, tes que pensar xa que podes empezar a plantar as sementes estas ou non, ao mellor hai que esperar. Eu aquí xa as planto agora, que pasa? Que non se poden plantar fora, hai que facer ou un invernadero que estean ao caloriño ou plantalas nun sitio onde podas andar con elas para dentro e para fora, porque aínda que veñan bons días, tamén aínda quedan días moi malos e moi fríos por chegar. Se as plantiñas están nascendo e de repente lle ven un día un temporal, igual chas limpe que te sinyalas. Eu hai cousas que semento e que planto durante todo o ano. Bueno, para muestra un botón, teño aínda cousas na horta, o sea, eu teño todo o ano. Pero depende moito da climatología que teña cada un. Se non sabes que plantar, o meu consello é que cando vayas a comprar sementes ou plantas, non? Ou plantón para poñer na túa horta, que te fíes das persoas que venden, porque elas non van a venderche, ou sea, non van a plantar algo que saben que non vai a ir arriba, porque saben que é un fracaso tamén para eles. Entón, o que sementan para vender é que che venden as plantiñas, e esas plantiñas son as que tes que plantar, as que teñan a vender. Así como tamén estamos no tempo de empezar a plantar os allos e as cebolas, pensade que son como bulbos, tanto o allo como a cebola son bulbos. E, por ende, podemos tamén empezar a plantar flores que sexan de bulbos, gladiolos, jacintos, toda a flor que sexa de bulbos, podes empezar tamén a plantar agora. Xaneiro ou, bueno, febreiro tamén. Non é o mismo sementar que plantar. Sementar é poñer unha semilla na terra para que germine, para despois trasplantar. E plantar é coller
unha planta que xa está nascida e plantala na terra. Por iso agora estamos no tempo de sementar, pois por exemplo, leguminosas, chícharos, tirabeques, xudías, lentellas, pepinos, calabaza, calabasín, tomates, pimentos, berenjenas, e podemos plantar pois calquera tipo de verdura, o sea, de coliflor, brécol, repolo, coles, navicoles, e todo o que che teñan a vender a quen lle compres. Ese sí que saben. E por hoxe nada máis, xentiña. Espero que vos axudara algo este vídeo e coidádevos, portádevos ben, sede felices e axudádeme con este vídeo. Compartídeo se vos gustou, dadelle a like se vos gustou e se non estades suscritas ao canal, suscribídevos que é gratuito e non vos vai costar nada. Teica.